O IES Cabanillas de Cambados contaba o ano pasado con preto de 380 alumnos, unhas cifras que aumentaron neste novo curso cuxa matriculación, a falta dun día para pecharse, xa superou os 400 inscritos. Pero ao contrario que o aumento do alumnado, o número de profesores verase reducido, pasando dos 43 aos 40, unha decisión da Xunta que dende o claustro de mestres cualifican de irresponsable. No momento no que aínda estamos inmersos na pandemia, é certo que o profesorado e o personal non docente xa estamos vacinados, pero o noso alumnado aínda está en proceso de recibir a primeira dosis de vacina. Non sabemos como vai evolucionar as distintas variantes da COVID, pois a nós sinceramente nos parece por parte da Consellería unha irresponsabilidade anunciar unha reducción de profesorado. A diminución do profesorado aumentará o ratio por aula, o que obrigará aos mestres a dedicar máis esforzos para controlar o cumprimento das medidas anti-COVID e a eliminar ou reducir as actividades educativas complementarias. Reducir determinadas cuestións que temos no centro, como por exemplo a radio escolar que temos aquí, que nos consideramos que foi moi positiva nesta etapa COVID, unha nova actividade para o alumnado, as clases de reforzo para aquel alumnado que necesita unha atención máis individualizada, ou nos levamos, este vai ser o cuarto curso, se non me falla a memoria, co bacharelato de excelencia, e nos valoramos que vamos a ter que renunciar a él. Segundo o claustro, a Xunta xustificou este descenso en motivos económicos, unha decisión coa que discrepan os mestres do Cabanillas. Desde o noso punto de vista é un motivo que é irreal, porque ti te atopas, é dicir, por exemplo, que conforme se anuncia a reducción de unidades na pública, ou no noso caso se nos anuncia a reducción de profesorado na pública, ti vas ao DOGA e te atopas a aumento de unidades no ensino privado concertado. Entón, nos entendemos que un plantexamento político por parte da Xunta de non darlle a importancia que debe ter un servizo público. A Xunta tamén anunciou que diminuirá en 2 mestres máis o profesorado o vindeiro ano, unha rebaixa que deixará o instituto con menos mestres dos anos prepandemia, o que dificultará aínda máis a organización dos horarios no centro e suporá a eliminación definitiva das actividades educativas complementarias. O claustro xa anunciou que se mobilizará para que a educación rectifique e manteña os 40 mestres actuais.